A Consellería de Educación destina 150.000 euros á construción do Polideportivo de Bergondo, unha instalación moi necesaria tanto para o Colexio Felipe de Castro como para os clubs deportivos da zona. Fai unhas semanas iniciouse o proceso de licitación para a construción do Polideportivo en Bergondo. Ese Polideportivo pretende dar servicio tanto aos usuarios do Colexio Público Felipe de Castro como tamén dar servicio a todos os clubes ou entidades que o soliciten fora do horario lectivo. Daría, digamos, unha solución de proximidade á zona de Sobreviñas, Argalo, Bergondo, Campo de Noia, Obre e demais, que nun determinado momento pois requiren tamén desas instalacións deportivas, ofreceríase un servicio de proximidade e ademais tería garantido o uso porque durante o horario lectivo pois sería utilizado polos nenos e nenas do colexio e tamén para as distintas actividades programadas a nivel educativo. Paralelamente, o Concello xestionou coa Secretaría Xeral para o Deporte un convenio que se asinará próximamente para a dotación de vestiarios, almacén e sala de caldeiras nunha instalación anexa. Suporá un investimento adicional de 90.000 euros. Nos próximos días está prevista a asinatura dun convenio para reforzar esa instalación ca construción duns vestiarios, almacén, sala de caldeiras e demais, que irá anexo a esa instalación do polideportivo. Ese convenio pois vai a supoñer un investimento adicional de 90.000 euros para complementar esas instalacións. As obras poderían estar rematadas antes de finais de ano, posto que o proceso de licitación está xa moi avanzado e o prazo de execución das obras será de 3 meses. O obxectivo é que o novo pabillón este operativo de cara ao próximo curso, co fin de desconxestionar as instalacións deportivas dos outros centros escolares do municipio que agora dan servizo a este colexio.